Ola, que tal? Moi boa tarde. Hoxe vou ir a plantar os favóns. Para prepararlle o terreno, vou a botar borralla. Queredes saber o porqué? Vamos! A borralla vai aportar ao terreno nutrientes, pero sobre todo potasio. Non é que aos favóns lle vai a facer moitísima falta, pero como no terreno onde vou plantar os favóns tuven os tomates, o tomate sí que é bastante exigente á hora de consumir potasio, e entonces pois, para que non se ajote a terra, xa lla vou botando, e así xa tamén a vou preparando con vistas á primavera do ano que ven. Tamén a sinixa o que fai é axudar a neutralizar a acidez da terra. E outra cousa que tamén consigue é estimular unha bacteria que hai no suelo que axuda a fijar o nitrógeno. E como o que vou plantar son favóns, o favón é unha leguminosa, e como tal é capaz de coller o nitrógeno que hai no aire e traelo para a terra. E en simbiosis con esta bacteria, digamos, traballan así a medias, consiguen fijalo nas súas raíces. Como se foren uns nódulos, e quedan nas raíces do favón. E así tamén poden beneficiarse outras plantas despois. E así niso que consigue é estimular a bacteria, como darlle vidilla. É que todos son ventajas. Os favóns é unha cousa que, bueno, tens que comprar a primeira vez se non os tes, pero despois podelos guardar dun ano para outro. E o primeiro que vou a facer vai a ser poñelos de mollo, porque este tipo de semillas que están secas antes de plantalas está ben poñelas de mollo, sesas cales sesan, porque así van hinchando, esas están preparadas. Ahora, cal é a fecha adecuada para sementar os favóns? Depende de onde vivas, eso sempre, e despois tamén depende de onde este ubicada a túa horta, porque ao mellor na miña vaille ben en un período e ao meu lado outra horta, pois porque é máis mollada ou porque dá máis o vento ou polo que sexa, vaille mellor en outra época. Pero para ter así como unha idea general de máis ou menos cando hai que plantalos, para iso as gallegas temos refráns para todo. Eu conozco dous para sementar os favóns, para saber cando sementar os favóns. Un é, por San Simón, bota o teu favón. San Simón é o 28 de outubro. Bueno, eso quere dicir que os favóns en noviembre é cando hai que empezar a plantalos. E despois hai outro que di lajar a torcer, favón a nacer. Eso quere dicir que cando se está torcendo co lajar, o sea, co viño, aquí suele ser endimar entre finales de agosto e o mes de outubro, depende de como teñas a túa viña, non? Pero quere dicir que cando xa estás escurrindo o viño, o sea, preparando o bajazo e torcendo no lajar, na lajareta, nese momento xa teñen que estar os favóns nasendo, crecidos, o sea que xa máis ou menos cando se vendima é o momento apropiado para plantar os favóns. Aínda que xa está bastante limpo porque xa arranquín todo, o primeiro que vou facer vai a ser limpialo e despejalo. Agora vou a botar a borralla. Vou a botar tamén polvo de pedra, que non é area. É como se fora area, pero é moito máis fina. E non vale area da playa nin do río porque está lavada. Esta, nas canteiras e así, pode haber. Minerales. E tamén lle vou a botar compost.
Esta é a miña composteira. A parte de arriba hai que apartar porque ten aínda materia sin descompoñer. E collemos esta. Vedes que hai miñoquiñas. Este é compost. Podemos apartar así os pauiños que tardan máis en descompoñerse, botalos para lá. E agora remexemos todo. En un mes de noviembre normal non regaría, porque chovería casi todos os días. Pero este mes, sabedes que está a terra un pouco seca, entonces vou a mollar un pouco. Aos fabóns faille falta humedad e frío para crecer, pero non hai que enterralos moito, vale? Solo como máis ou menos un dedo, non sei, como 10 centímetros ou así, porque enraízan enseguida e non lles fai falta estar moi profundos. Tamén direi, unha cousa é que non lle faga falta, outra cousa é que non teñades medo en enterralos ao fondo que queirades, porque nacer nasen igual. É unha semente que nace porque ten moita vitalidade. O sea, que dá igual que os poñades así que o que os enterredes a 1 metro. Van a salir igual, esta semente nace igual. Dígovolo por propia experiencia, porque acórdome cando empecín a facer os bancales altos, non conocía aínda ben as plantas, salíame unhas folliñas así, e dixo, pero de que será isto? Pois non o sei, non o conoso, faime falta o sitio limpo, eu ras, e arranquinlle así esas erviñas que me nacían, que eu non sabía o que era. E resulta que dali a uns días volveron a salir no mesmo sitio, porque rebrotan. É unha planta que ten moitísima vitalidade, ela nace sí ou sí. E dixo, caramba, e logo que serán estas cousas que volven outra vez a salir no mesmo sitio. E dixo, pois einos de encontrar. E remese, busca, e alá abaixo. Non vos exagero nada se vos digo que, bueno, pasaba de medio metro moitísimo. 80 centímetros ou así, no fondo do bancal. Encontríme que debín de botar como para abono ou así, unhas vainas de fabóns que me quedaran secas, que xa estaban como con moho e... Bueno, demasiado secas, eu pensei que non iban a nacer. E estaban salindo todas para arriba, pois a uns 80 centímetros. Con todo isto quero vos dicir que dá igual o fondo que o plantedes. Tardarán máis en salir. Eu dixo vos así porque se lle cheja. Pero se as queredes enterrar máis fondos, pois enterrádelos a profundidade que queirades. Salirán de salir un poquinho máis de paciencia para esperar a que nazan, pero... Salen. Ahora teño aquí cascas de ovos que só están machacadas e isto é a forma máis natural de aplicarlle calcio á terra. Non é que aos fabóns lle faga moita falta, pero como tarda en descompoñerse, pois non sei, 4 meses ou así, o que vou a facer é botarlle un pouquiño, un puñadiño en cada burato antes de botarlos, que se vai descompoñendo. E así, cando xa arranque os fabóns, porque xa acabaron o seu ciclo e queira plantar os tomates, o calcio
xa estará disuelto na terra. Bueno, sabedes que os favóns estuveron na agua como, non sei, media hora ou así, máis non. Xa duplicaron o seu tamaño, xa hincharon. Hai quen di que hai que poñelos dun día para outro, iso é excesivo, porque hincharían demasiado, incluso poden chegar a pudrir. Entón, se os queredes poñer de mollo, con media hora tamén xa lle chegan. E agora vou a poñer 2 ou 3 en cada burato. E agora tapamos. E agora vou a regar un pouquiño con lixiviado de miñocas. En uns días, bueno, pero nunha semana ou así, botareille tamén unha capiña, un pouquiño de borra de café, que lle vai a aportar fósforo, nitrógeno, potasio, para que lle axude a medrar máis fuerte e rápido. Agora, un pouco de lixiviado e xa está. Este é o aspecto que ten que ter o lixiviado de miñocas para estar ben. Completamente transparente casi, co coloriño dun té, a la mar de chulo, e sin olor a nada. Mais ou menos unha parte de lixiviado e 10 de agua. E só o que dá agora esperar a que nasan, crezan, se reproduzan e me dean rica comida para enseñarvos como eu fago as recetas que eu fago con eles. Mentras, pois nada, quédame disfrutar cos que teño jardados do ano pasado e algún hasta incluso dai 2 anos. É que non dou afeito a comer tanto, ás veces producen tanto que non dou afeito a comer. Tardaron un mes, máis ou menos, en asomar a cabeciña. Xa estamos en diciembre, pero van así de bonitos. A verdad que po tempo que teñen plantados podían estar un pouquiño máis grandes. A mí non me importa, non teño presa. Sei que van a dar un montón de favóns cando lle chegue o tempo. Pero vou vos a enseñar outros que plantín nada máis que, non sei, unha semana antes ou así, que teñen pois 4 veces ese tamaño. Ás veces non é... chegou o tempo dos favóns, hai que plantar favóns ou calquera outra cousa. Ás veces, aínda que fajas todo igual, quen vai a determinar o crecemento, pois é o estado da terra, o tempo que lle faja, o sol, o vento, a chuvia. Non sempre mandamos nós. Bueno, aparte de que teño aquí uns repolazos, as ollas de caldo de todo o inverno, estes son os favóns que plantín, nada, apenas, non sei, como 10 días antes que os outros. E levan un tamaño moi guai. E xa, a día 31 de diciembre, ou se xa acaba o ano, este é o aspecto que teñen. Como vedes, están bonitísimos. Está un día genial e está facendo un diciembre moi parecido a noviembre. O sea, bo tempo, temperatura super estable. Non fai moito frío, non chove demasiado, así que eu penso que van a ser uns favóns fantásticos. E agora só queda esperar uns meses. Para a primavera, pois direivos como se come toda esta maravilla, como se aproveita desde o principio, porque
Incluso se lle poden comer estas follas tiernas, así tipo espinaca. Antes de marchar, vou a facer como un pequeno paseo virtual pola horta por se vos apetece ver como teño a horta a 31 de diciembre. E hasta aquí, xa na máis. Espero vervos para o próximo vídeo e se vos gustou este vídeo non vos marchedes sin darlle ao like. Compartideo e se ainda non estades suscritos, suscribidevos porque é totalmente gratis e é o xeito que tendes de me axudar aquí na horta para poder seguir crecendo o canal e seguir cos vídeos. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede felices.